un nome chiamato Vladimir, se alguien conoce. Ostrasia, pregunta o camarada giornalista. Ostrasia è un non territorio, un lugar de exclusión para todos los que no se senten completamente dentro e precisan estar fuera. Yo también acho. No están dentro porque no se senten dentro, o porque no son capaces de estar dentro, o porque no os dejan ficar dentro. Observo una certa obscenidad en la pregunta, ¿verdad, Vladimir? Bueno, para encontrar as respostas a esas preguntas absolutamente indiscretas, concordo coa miña queridísima Inesa, tens que ler o libro Ostracia, este libro que teño agora na miña man incorrupta, e depois as túas dúbidas ficarán despexadas. Un verdadeiro revolucionario non faría esa pregunta, porque sabería perfeitamente que está excluído de moitos espazos de poder. Mas si é menchevique o entrevistador, nos non temos culpa. Eu tamén acho. Tengo una pinta de menchevique que no puede con ella. Se dejen ganar por las apariencias. Pues camorra, estos medios de producción capitalistas no pueden engañarnos. Damos 160 millones de rusos para la revolución a partir de no acreditar en esos medios de producción. Bueno, esa que esta era una pregunta a un miolo de la cuestión, que era Ostracia. Yo puedo preguntar otras cuestiones más superficiales, se prefieren una entrevista máis burguesa convencional. A que se debe a súa saúde despois de tantos anos de traballo político polo mundo adiante? Preferíamos as preguntas do miolo político. E entón, que fai que para que decida visitar o culto rural deste modo, presentando esta obra? Nos soubemos en Moscova da existencia de unha editora subversiva chamada A Través. Vai a nome, A Través, unha obscenidade tamén. E viñemos en unha viaxe no tempo e no espazo só para conseguir que o Pravda seja editado en este cirílico curioso que teñen nesta zona. Cirílico con sesedillado, tan engraçado, tan bonito. E pensamos que para realmente o povo concienciado da Unión Soviética é imprescindível acceder ao galego internacional. É un proxecto político conspiratorio. E agora que conheceron o povo galego, en que fase da revolución achan que pode estar? Na post decadencia. Bom, despois da post decadencia, que pode vir? Se facemos caso o que di a media imperialista, os sovietes están a tomar conta de varias cidades da Galiza. Entón, quero ser optimista, revolucionariamente optimista. Todo poder para os sovietes, tamén na Galiza. Obsérvese que Vladimir é un ideólogo que domina a oratoria e sempre está disposto a catapultar pequenas mensaxes políticas en plena campaña eleitoral. Mas eu que non son unha ideóloga, son unha muller de acción. Totalmente. Estou convencida. Poden comprobarlo lendo o libro. Esto de que nada há alén da mensaxe leninista. Mas Lenin ás veces é un pouco así, un pouco suave, light. Isto sou eu consinto a Inesa, e en lugares recónditos onde combinamos as veces, para que ninguén nos fotografe nem nos grave coas súas cámaras mefistofélicas.
E as próximas accións políticas que ten pensado? Estenderá a revolución por todo o imenso mundo. Entendo que o camorro é de molesta a miña voz d'ost. É unha cualidade inevitável nunha verdadeira militante bolchevique. Non vou dar información. Así, eu venho a conspirar. Conspirar, non entendo conspirar. É bon galego. Sí, eu prefiro mellor desconfiar, porque conspirar tamén se parece. Desconfiar, desconfiar. Confiar é bastante galego, eh. Cree que o público galego terá unha boa receptividade para a mensaxe da Austrália? Está a ter. Non sei que opina Inés. Eu non podo dizer nada disso, porque eu estou alixándome na casa da autora, da Teresa Moure, e ela non gostaría de que eu dixese nada sobre ese particular, lealdade entre camaradas e sororidade, que é o primeiro. O que lle dá unha conspiradora non deve ensinar ninguén. Miguel. Ah, no, está, está, foto.